Os últimos usuarios e persoal dos centros de atención aos maiores da Deputación recibían este luns a vacina da COVID-19. Estou moi ben, non noto nada, nin só senti un pinchazo, que ainda é máis pequeno que o da gripe normal. A fase inicial da vacinación conclúe coa satisfacción das persoas ás que se administrou a primeira dose nas residencias de Trabada, Ribadeo, Fonsagrada e Pol. Así se reflicte nos vídeos e mesmo nas fotografías que nos enviaron. Eu vacuneime fai 2 horas, non noto nada, estou de maravilla, non sentí nin pinchazo, nin sentí nada. Non sentí piñela, moi ben, estou moi ben. Con antelación, nas residencias proxectáronse uns vídeos divulgativos con respostas ás dúbidas que pode suscitar a campaña de vacinación. Entre elas... Contame un poquinho, que é unha vacina? Inoculase unha primeira dose da vacuna para estimular e despertar para que o noso sistema inmunolóxico vaya despertando, non? E necesita unha segunda dose da vacuna 21 días despois para acabar de completar toda esa información para o noso corpo sobre como actuar contra o virus. A Deputación de Lugo segue de preto o plan de vacinación da COVID-19 a través do Comité de Seguimento dos 5 centros de maiores de titularidade provincial.